o que está pasando ni máis ni menos que as industrias en este momento, ademais lideradas por Lácteos Lence, están abandeirando unha estrategia clarísima de amedrentar as explotacións. No caso concreto pasa ahora mismo en Indega, que é unha das cooperativas máis importantes de Galicia, que está situada en Silleda, xa pasou con outras nos meses pasados, só que chegaron finalmente a acordos. Aquí o que se está a utilizar é pola vía da imposición, a Leite Río neste caso, que lle impoñer a Indega cales son as súas condicións. As súas condicións son recoller o leite individualmente aos seus socios, ao precio que ela marque, e polo tanto a capacidade de negociación da cooperativa como grupo, pois desta maneira se destrui ese poder de acción en conxunto, buscando a individualidade para logo impoñer automáticamente cales van a ser as condicións á industria con cada gandeiro en particular que vai a perder, por suposto, a súa capacidade de negociación. O noso problema é que Leite Río nos quere deixar de recoller o leite a cooperativa Indega e quere coller os socios da cooperativa Indega, quere os coller como ganaderos sueltos para el, o cual pois non estamos dispostos a aceptalo, porque eso sería un perjuicio para a cooperativa e un debilitamiento total dos ganaderos, dos socios de Indega. Mira que se lle ven moi ben as orellas ao lobo, non? É dicir, o que queren, non? E o que queren é ni máis ni menos, é dicir, ter leite a precio moi barato neste país, desfacer completamente o que nos anunciábamos, desgraciadamente, cando se firmou o contrato homologado, que é desfacer toda a capacidade de negociación colectiva do precio, e, por tanto, impoñer o prezo á baixa e despois eso refrendalo cun contrato. Vamos, é o principio do fin das cooperativas. Levamos moitos anos onde as posibilidades de traspaso de industria, de cambio de industria, son prácticamente mínimas, é dicir, existen, aínda que non pactos escritos, existen de alguma maneira uns pactos tácitos, por lo cual un gandeiro non se pode libremente cambiar de industria, por lo cual non existe nin libertade de mercado, nin libertade de movimento, nin moito menos. Entón, o que estamos é condenados a sofrir reiteradamente os ataques da industria, as imposicións da industria, non? Desde o ano pasado, nestas mesmas fechas, están cobrando leite a 48 céntimos, estamos ahora nunha media de 36-37 céntimos. Nós levamos traballando coa Consellería de Medio Rural durante os pasados 2 meses ou 3 en un contrato homologado que dé estabilidade ao sector e que evite precisamente que ocurran estas cousas que están ocurrindo hoxe, onde 300 ganadeiros nin saben, nin teñen perspectivas actuales de que van a facer co leite. Aquela petición que nos fixeron os produtores e as industrias para establecer contratos homologados, que era moi boa cousa, por eso apoyamos decididamente que se estableceran. Os contratos homologados estableces entre partes. E eu dicía fai un momento que para min é unha peza determinante na vertebración do sector. E para min pedía tamén que houbera alturas de miras para superar atrancos que poden ser puntuais e que, se temos que sacrificar algunha cousa de tipo coyuntural, a sacrifiquemos, pero vayamos co propósito de establecer por primeira vez de forma duradeira contratos homologados que dan transparencia ao mercado. Os problemas que temos é a baixada de leite. Temos un problema hoxe en día en que os costos de produción se dispararon e que a nosa materia prima se está vendo tirada polos suelos. A consecuencia disso, subiron-nos as materias primas como son os cereais, os gasois, os plásticos e os abonos. Cada día para día fai-nos moito máis imposible facerlle frente aos pagos que temos de costos de produción. O que fixo a Consellería do Medio Rural foi fundamentalmente priorizar que non quedara leite sin recoller aos gandeiros, e podemos dicir que no momento está garantido de que non quede ningún leite sin recoller no campo. Non é só cuestión de que non lo leven, é cuestión de que además non lo leven e non lo paguen ao precio do que poidamos vivir. E, por tanto, iso é o que se teñen que comprometer precisamente os nosos gobernantes. Iso é o que ten que comprometerse o conselleiro. O que dixo que non podía facer moita cousa, a verdad que non nos deron unhas solucións. Van a intentar a facer todo o que poida, pero de momento non hai unhas solucións para o tema. Nosotros afirmamos que a administración, as administracións públicas, na normativa actual que hai, non pode establecer precios entre partes. Está determinado no ordenamento xurídico económico ao que pertenecemos, pero sí contribuyes a facilitar ese diálogo entre. E a industria tamén ten que ser consciente de que non ten a dimensión suficiente para competir nos mercados internacionales. A súa supervivencia é a supervivencia do sector leiteiro, do sector produtor.
probablemente, cando o sector productor desaparezca, que esperamos que non ocurra, tamén desaparecerá a industria galega e nacional, porque xa entonces, como está ocurrindo nestes momentos, a industria francesa, que esa sí que ten dimensión, colocará xa o produto envasado nos lineales dos supermercados. A amenaza foi o 18 de septiembre, ao cabo de unha semana Leite Río dixo que recollería o leite, ao cabo de dous días máis tarde dixo que recollía o leite con a condición de perdernos o número de primeiro comprador. A evolución dos precios, o que non debe de ser caprichosa, debe de moverse nun tipo de contexto a través de unha serie de índices que se pactan, se establecen, e aí é onde lle facemos o seguimento para que podan evolucionar. A nós parécenos, pero só nos parece que pode ser razonable que os precios base que se fixen nos primeiros contratos que se firmen sexan os precios reales que está pagando actualmente o mercado, porque o contrato homologado o que non fai é milagros, o contrato homologado o que garantiza é garante de unhas relacións estables entre produtores e industria transformadora. Pero, desde logo, o sector leiteiro, para Galicia, sobre todo, é un sector absolutamente estratégico, e as administracións, as dúas, a galega e a nacional, teñen que ser conscientes deso, porque ademais non é só un problema de sector económico, é un problema do medio rural galego. Por eso estamos hoxe aquí, precisamente por iniciativa da propia xente, da propia cooperativa, da propia produtores e produtoras, que decidiren vir hoxe para aquí para denunciar esta situación diante tamén das administracións, neste caso diante da Consellería de Medio Rural, que ten tamén poder tamén de regular e de mediar para que isto non se reproduza en todo o país. Nos estamos seguindo en contacto con as outras industrias de momento non nos deron resposta. Está todo así un pouco á espera. Nos creemos que é un momento onde toda a xente, todos os gandeiros e todas as organizacións agrarias temos que facer un frente común, e penso que eso estamos, en manter unha unidade de acción, manter unha piña tamén cas cooperativas, porque está en xogo o futuro do sector lácteo galego. O conselleiro ten que ser consciente de que este é un problema non de Indega, é un problema do sector galego, é un problema do medio rural galego. E iso, polo tanto, o que lle veñamos dicindo de que non nos vale que firmaran contratos para que despois a industria non nos veña a impoñer sin precio ningún, e polo tanto que lle teñamos que regalar un ano o que a mí me dé a gana tamén. Por tanto, a responsabilidade que estes señores teñen tamén, e estas señoras que alguna tamén habrá, é precisamente que se faga un precio